Pontevedra volverá a entregarse á febre do triatlón. Este venres comeza o Mundial Multisport, que encherá a cidade de xente e deporte do máis alto nivel. Máis de 3.500 deportistas, que é unha cifra moi alta. O Multisport do 2023, perdón, do 2019, foi o maior multisport que se fixo nunca. Bueno, a nosa aspiración é superar eso, ou polo menos manter ese mismo nivel, non? Os cálculos están entre 10 e 15 mil personas, independentemente dos deportistas, non? O Mundial desenvolverase dende o día 20 ao 29 deste mes de xuño. Entre todos os participantes haberá 165 galegos con nomes como Cristian Fernández, Andrés Cendán, Elsa Pena ou Antonio Serrat. Algún día lo conseguiremos si nos dejan participar, insisto, si nos dejan, como una selección, seríamos seguramente la selección más numerosa que participe en el Mundial. O primeiro Multisport de Pontevedra foi no 2019, pero o idilio da cidade con este deporte vai máis aló. No 2014 acolleu o Mundial de Duatlón e no 2023 a gran final das Series Mundiais. Año 2008, cuando toda esta historia empezó. Son muchos años continuados en Pontevedra y, como bien decía la concejal, la ciudad se ha transformado y se ha transformado en parte también por el deporte. Y eso es algo que Pontevedra se tiene que sentir orgulloso de lo que hace cada año a más, porque los eventos deportivos sean un referente. Viajo por todo el mundo, viajo por toda España y Pontevedra siempre será diferente y especial porque hace que sean proyectos de ciudad. Moi orgulloso de ser alcalde dunha cidade que é capaz de lograr cousas como ser a cidade de todo o mundo que máis eventos internacionais de triatlón fixo, e non creo que sea fácil de superar. Nesta nova cita, o triatlón en Pontevedra volve contar co apoio doutras administracións. É o caso da Deputación e da Xunta, que destacaron a entidade da proba a nivel mundial. Son temas en los que empujamos todos los pontevedreses en la misma dirección y son temas que son muy positivos para la ciudad, muy positivos para la provincia. 3.000 y pico deportistas con sus familias, con gente que va a venir aquí a Pontevedra a conocer la ciudad. Además, por elegir Galicia como sede para una edición más que pone a la ciudad de Pontevedra en el mapa de los grandes eventos deportivos de primer nivel. O Multisport aínda non comezou, pero os organizadores xa avisan de que despois do día 29 non haberá parada. Tras a despedida deste Mundial, comezarán os preparativos da gran final, que a cidade volverá a acoller no 2026. Unha verdadeira historia de amor.